no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. A praza de abastos da Pobra volvía a estar ateigada de veciños e veciñas con ganas de volver comer peixe tras uns días nos que os mercados notaron o desabastecemento que provocou o temporal de finais da semana pasada. Hoxe acudeu moita xente á plaza porque tamén estaba cansada, xa estaría de comer outras cousas. Notase que tiñan gana del, porque claro, como a tele di que hai moito temporal e tal, a xente pois acércase menos á plaza, entendes? Moi pouca, hoxe ainda houve algo, pero estes días atrás non viña moi pouca xente. Como saben que está os barcos amarrados, xa non veñen á plaza. Aínda que o peixe volve encher os postos do mercado, os vendedores aseguran que aínda se percibe a escaseza de algunhas especies e, por consecuencia, isto deixase notar nos seus prezos. Hai falta de bastantes peixes, xouba, peixes pequenos, xurel grande, que tamén agora ten moita demanda en este momento, pero está carísimo. E, bueno, bastante falta, En general falta de todo, porque o mal tempo afectou a toda a costa de Galicia e non hai nada. Está o rape está a 10, o rapante a 6, a merluza a 7, o chincho a 4 e a xouba a 6. Hai 2 euros en kilo, a maioría do peixe subeu, esta semana subeu. A xente hoxe buscaba peixe para modificar por fin o menú dos últimos días. Ovos con patacas fritas. Agora isto terminouse en moitos fogares, hoxe tocou peixe, aínda que o peto o sentise algo máis. Nosotros nos gusta mucho y compramos casi todos los días y lo que había era menos variedad, quizá ayer y el lunes. Noto porque vai caro, vai moi caro. Eu aqui 2 toños de badeixo pequeniños e valerme casi 4 euros, para min sola. A normalidade instálase pouco a pouco nos mercados, pero coa vista posta en mañá, cando a alerta laranxa volve ao mar das Rías Baixas. A volta á actividade despois do parón de Nadal está a resultar máis proveitosa do agardado por os mariscadores noieses. Segundo o patrón maior Santiago Cruz, o peche das concesións durante o pasado mes de xaneiro parece que permitiu garantir unha mellora nas cotizacións do marisco en lonxa. Sí, a ver, nós paramos o mes de xaneiro porque, bueno, para que se recuperan un pouco os precios, e, bueno, está indo ben, está indo moi ben. Para ser o mes de febreiro, pois, están indo uns precios bons, non? Vai o primeiro a sobre 15 euros, o segundo a 7 e pico, o terceiro a 3,90 e o cuarto a uns 75, un 80. E, bueno, están indo moi ben os precios, e a japónica vai a 6 e pico, a fina tamén está indo ben, 56, a primeira, e a segunda non sei se vai 30 e pico, e a terceira a 19, a vosa tamén 19 e 16, e, bueno, mellor precios, é imposible non, pero moi ben, non? Prezos altos, fundamentalmente do berberecho, que, segundo apuntan dende a propia confraría noiesa, poden deberse á escaseza de produto nos mercados. Na actualidade, a maioría do marisco que se vende vai destinado ao consumo en fresco, xa que as conserveiras deixaron de mercar. Eu penso que, bueno, agora hai pouco berberecho, non? De outros países virá moi pouco, este máis ben vai para fresco, e nos temos aberto e en marzo estou seguro que vai igual a aguantar os precios e, bueno, non hai por berberecho, este é de boa calidad, non? Para fresco e para todo, e, bueno, está indo ben e
estamos contentos, non? O bo prezo que está a cadar o marisco en lonxa está a salvar en parte unha campaña moi condicionada pola presenza da toxina e o peche temporal das concesións, debido principalmente a este problema. Fastidiou o mes de noviembre de toxina esta campaña, pero bueno, xa se levan sobre 8 millóns e algo de euros, e se se chega a 9 ou a 9 algo, non é tan mala, non? Todos queremos millor, sempre queremos millor. 14 ou 15 millóns de euros, pero bueno, non sempre é así, a naturaleza non deixa, e bueno, se é de 9 e medio, e se fai un xornal bo hasta finales de marzo, pois, bueno, benvido sea, non? A confraría noiesa xa traballa tamén coa mente posta na próxima campaña, na que teñen postas moitas expectativas. Si, as perspectivas son moi boas, e, bueno, a ver se nos acompaña un pouco a suerte, que non veñan riadas, repito, máis as toxinas, e eu creo que vai ser unha campaña moi boa. Os patróns maiores de Arousa están á espera dunha reunión coa Consellería do Mar para facer balance da campaña. Desa xuntanza sairán as posibles accións a realizar de cara a mellorar as condicións produtivas dos bancos de libre marisqueo, especialmente o boído e os lombos do Ulla. Que acordamos de pedir unha reunión á Consellería para valorar como están os libres marisqueos, e máis para valorar como é a situación, como foi este ano, tanto nos lombos como nas outras zonas. No que si chegamos a un acordo que hai zonas de libre marisqueo que están sobreexplotadas xa agora mesmo, están nas últimas como é o boído e cabío, bueno, ainda se vai tirando, ainda van ganando algo, pero que o boído, a verdad que ao primer mes e medio, ali queuse toda a flota de toda a ría e levou nas ben, quedou como unha carretera aquilo. E depois vamos valorando que a situación dos lombos do Ulla, que a ver, foise ganando cartos na zona, pero eso o que nós falamos que non é real, porque no que se está traballando só é un 10% dos lombos, é na zona de Cortegada, onde está o canal. Estamos vendo que onde cría a ameixa, onde cría o berberecho, en eso coincidimos todo o mundo, tanto mariñeiros como patróns maiores, é que hai que volver a facer o que é os canales, porque onde está o berberecho, onde está a ameixa, é nos canales. E vese que nos lombos do Ulla, polo medio e medio do río, non hai nada. É que non hai nada, todo é área fina, finos, e non hai nada. Por esta razón, os pósitos coinciden ao sinalar que debería pecharse xa a campaña no libre marisqueo deste ano e non agardar ata marzo, iniciando xa o traballo de cara á recuperación dos bancos marisqueiros e tamén á propia organización da xestión no libre. O que queremos intentar facer algo nos lombos en condicións, así como nós van facer unha actuación de 3.000 euros para dragar arriba para que quede con agua, estamos falando que aquí podese facer unha actuación ainda que de menos importe, bastante menos importe, e que se generaría moitos postos de traballo, que aquilo é para turismo, estamos falando de postos de traballo que generaríamos aquí e incluso nas cofradías, porque esa área que se diría daí poderían regenerar zonas en outras cofradías, que esas cofradías poderían generar postos de traballo nas súas cofradías á vez. A actuación esa eu penso que non sería moi elevada tampouco a de fazer nos lombos. Pois tamén que vamos a falar con eles no tema de gestionar un pouco xa de cara ao ano que ven, e que non pase o de sempre, que nos reúnan en setiembre para abrir en outubro xa a principios, e ter 15 días solo para saber o que se fala. Non, queremos levar con tempo e falar as cousas con tempo para gestionar un pouco en condicións e que non pase os dos últimos anos, que a verdad que non son situacións que pasaron, que tanto de control, de vigilancia, todo eso, que non foron as adecuadas. En Marea abogará no Parlamento galego por un reparto de cotas por buque tripulante. Así o anunciou a deputada desta formación, Carmen Santos, despois da xuntanza mantida hai uns días coa Asociación de Armadores do Cerco de Galicia, a CERGA. A deputada de Marea lamentou a situación pola que están a atravesar actualmente os mariñeiros do cerco galego, facendo referencia á reducción de cupos a que se ven sometidos constantemente, o que provoca, segundo ela, que a súa capacidade para poder traballar e pescar tamén se vexa limitada. Dende Marea sinalan que os criterios de reparto non poden seguir baseándose en capturas históricas, polo que sinalou que continuarán a pelexar e a traballar por este sector.
Cabe lembrar que o cerco veuse especialmente afectado pola reducción do 23% da cota de xurelo na zona do Cantábrico Norte e disporá este ano de 1,7 millóns de kilos menos en total que o ano pasado para esta especie. Para a formación, boa parte deste problema ven derivado dunha mala xestión por parte dos gobernos do Partido Popular, tanto na Xunta como no Estado, que seguen a mirar para outro lado e deixan sen resolver os principais problemas dos sectores produtivos. Precisamente a directora xeral de Pesca esta semana, Mercedes Rodríguez, participou en Bruxelas nun encontro técnico da Dirección Xeral e do Comité de Rexións Periféricas e Marítimas sobre a implementación do Fondo Europeo Marítimo e de Pesca e a obriga de desembarque de capturas. A directora xeral sinalou que a obriga de desembarque é un reto para todo o sector pesqueiro da Unión Europea e que existen numerosas dúbidas sobre a posibilidade do seu cumprimento. Lembrou que este obxectivo tropeza de fronte co criterio de reparto das cotas que foi establecido hai máis de 30 anos. Outro escenario afectado pola prohibición dos descartes e que citou a directora xeral é o das especies con pouca cota que poden provocar a parada da actividade dos buques, aínda que teñan cota doutras especies. Ante este escenario, Mercedes Rodríguez citou diferentes posibilidades para contribuir a mellorar o sistema, entre elas o aluguer ou compra de cota, incrementar as cotas dos Estados membros para garantir a estabilidade e o establecemento dun sistema que garanta a máxima utilización dos TAC dispoñibles na Unión Europea. Cuestións como estas Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. Galicia é o primeiro produtor de mexillón de Europa e o 40% deste produto destínase á industria de transformación. A día de hoxe a xestión da auga que resulta da cocción do mexillón é un problema para o que non existe unha solución axeitada. El dar unha solución de valor al agua de cocción de mexillón. El agua de cocción de mexillón tiene un problema importante que non han sabido superar la mayoría de los cocederos y es una elevada salinidad, grandes cantidades que se generan en unidades de cocción muy pequeñas y sale a sobre más o menos unos 100 grados, 90 grados. A empresa BBD está convencida da utilidade deste residuo. Esta mañá explicaron que podería empregarse para producir substancias interesantes para o mercado, como o ácido graxo DHA omega 3 para as industrias alimentaria e farmacéutica, un proxecto que ademais suporía a creación dunha nova industria en Vilaxoán. Lo que nos sobra en Vilaxoán es terreno industrial para hacer una biorefinería. No hay ningún problema. Tenemos el mar al lado y es más. ¿Por qué es interesante esta ubicación? Porque tenemos 3 cocederos en la misma ubicación en Vilaxoán. O proxecto sería unha planta piloto de biorefinería que ocuparía as instalacións de Conservas Peña, coa intención de que fora extrapolable a outras zonas onde os cocedoiros teñan un peso semellante. Actualmente están na procura do financiamento necesario. Nosotros tenemos unha fase importante de 1,4 millones de euros durante el primer año de proyecto. Lo que buscamos que a partir del tercer año de trabajo generemos una empresa que facture sobre 4,5 millones de euros y que dé trabajo a 20 personas utilizando el agua de cocción de 2 cocederos. Dende a empresa denuncian a falta de interese da Xunta no seu proxecto, algo que os levou a petar noutras portas como a da Asociación Galega de Cocedoiros de Mexillón, Agacome ou a Deputación de Pontevedra. Laqueusplana boqui é o nome co que bautizaron a esta nova especie aparecida na ría da Arousa, tras varios traballos dedicados ao estudo dos vermes planos en augas de Galicia, nos que xa se descubrirán varias especies novas para a ciencia. Nesta ocasión, o Grupo de Estudos do Medio Mariño ven de divulgar as últimas novidades sobre este grupo de animais tan descoñecido. A especie nova que encontramos foi un gusano plano de uns 25 milímetros de largo cando está en movimento, e que era descoñecida totalmente para a ciencia, e se chama, ou lle puxemos de nome, Laqueusplana boqui. Se descubreu xa hai uns 3 anos,
O que pasa que unha vez que descubres unha especie nova, ten un traballo bastante árdeo de investigación, de descripción e de publicación. E acabase de publicar nunha revista científica o que lle dá valor á nova especie. O animal se descubreu aquí entre os mesillóns dos pantaláns, e depois posteriormente se descubriron outros animales máis da mesma especie na Illa de Rúa e máis no Camouco. Este novo descubrimento súmase ás especies descritas en anteriores ocasións polo GEM, que acumula xa 4 especies novas de vermes planos descubertas en augas galegas, o que fai pensar que aínda queda moito por descubrir. Para a comunidade científica, primeiro aumentar a biodiversidade, é fundamental coñecer o que temos para saber a partir de agora o tan temido cambio climático como vai a afectar. Entón é importantísimo coñecer a biodiversidade da zona. Segundo, pon en valor a gran biodiversidade que ten a Ría da Arousa, comparable a poucos sitios do mundo. Fíxate que non é difícil ir á Antártida e conseguir unha especie nova, pero conseguila nunha Ría da Arousa, unha das zonas máis estudiadas do mundo, significa a gran biodiversidade que ten esta ría. A xente cree que porque dá ameixas ou se collen fanecas, pois se coñece só o que se come, pero para que haxa todos esos animales e con esa riqueza ten que haber un círculo enorme de biodiversidade que é o que temos. Por iso, o GEM está poñendo en marcha un novo proxecto no que se ofrecerá a posibilidade de apadriñar un animal mariño. Largamos o proxecto Apadrina un animal, que está orientado a empresas que queiran financiar esas campañas. E que beneficios van a ter? Pois os beneficios de aparecer en todas estudios que aparezcan científicos, os seus nomes, ou incluso chegado un momento de poñerlle un nombre animal, o que lle vale como forma de marketing, de cuidado do medio, algo que está moi mirado. O traballo foi realizado en colaboración co Museo de Ciencias Naturais de Madrid, unha fructífera relación que o GEM mantén tamén con outras institucións de gran relevancia científica. E hasta ahora nos estuvemos de alguna maneira beneficiando do sistema de tesis que había, porque había xente que gratuitamente nos podía colaborar en cousas que a nós nos están vetadas, como son estudios de RNA e outras cousas que son valiosas. A partir de ahora que desaparece ese sistema, nos vemos obligados a financiar con cartos propios eses estudios, por eso poñemos en marcha o que é a campaña Apadriña un animal. O GEM persiste no seu obxectivo de dar a coñecer a riqueza submarina e a importante biodiversidade das augas galegas. Este traballo, xunto aos numerosos publicados ata agora, son o mellor exemplo disto. É moi importante porque, primeiro, para darlle un valor ao que temos, que moitas veces non se valora. Os que todos sabemos, os que traballamos no mar, que somos os que menos coidamos o medio. E segundo, para o día de mañán saber o que temos e saber como se vai a alterar ou non e como nos vai a beneficiar ou perxudicar. Ou incluso, porque non, todo o mundo está dicindo que cada día desaparecen 3 ou 4 especies a nivel mundial, sin coñecelas e sin saber si ten algún elemento químico que nos poda beneficiar para curar algunha enfermedade, simplemente. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.